meu neniño, cando chegues, que o arco da vella estenda o seu grande abrazo de cores e te anuncie. Que enmudeza o vento e sexa apenas leve a irisiña de cóxegas xogando no teu pelo. Os bosques profundos dos que xorden as pegadas dos teus pasos en eco fagan máis pura e solemne a gravidade do silencio. Que cante o merlo nos pomares da mesma horta que me regalou a infancia. A ferida traslúcida do día a súa redonda e plena copa de fragancia ofreza. Que o murmurio das fontes se adelgace como cristal de íntima ocarina. E que a sinfonía da choiva calada caendo sobre a herba, como a distante cantiga que a avoa campesiña me cantaba, o máis doce arrolo sexa. Berce de amor para o teu sono.